Boas noites a todos e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario en 20 de febreiro de 2025 ás 20 horas. Temos un único punto neste pleno que é o expediente 5918/2024, modificación da ordenanza fiscal número 28 reguladora da tasa pola prestación do servicio da piscina municipal e do pabillón polideportivo da Cachada. Primer turno de intervención, si ten a palabra. Bueno, antes de nada, bos días a todos. Presentan vostedes aquí unha ordenanza na que van a instaurar unha serie de prezos para a piscina municipal, pero nós o que estábamos esperando era que se continuase co expediente de municipalización que aprobamos en setembro do ano 2023. Por poñer en antecedentes a quen nos estea vendo, o 8 de setembro do ano 2023, en de Boiro Novo, aproveitando que empezaba unha nova legislatura, a primeira cousa que quixemos facer foi presentar unha moción para continuar con aquel expediente de municipalización que quedara paralizado a finales da anterior legislatura e que na data antes posible pudéramos ter unha piscina por fin municipalizada. En aquel momento, cos votos a favor do Partido Socialista, que ten a maioría absoluta, e cos nosos, o Partido Socialista presentou 3 días máis tarde ese expediente, e cito textualmente o que se aprobou. No punto terceiro da creación da Comisión de Estudo para a Municipalización da Xestión do Complexo Deportivo da Cachada, dice textualmente: encomendar a dita comisión a redacción no prazo de 2 meses dende a súa constitución da memoria xustificativa a que fai referencia ao artigo 97 da legislación vixente, non vou a ler a parte legal, relativa aos aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros da actividade económica e determinar a forma de xestión. Así mesmo, debe acompañar un proxecto de tarifas e elaborar un proxecto de regulamento. Isto foi o que aprobamos en setembro do ano 2023. Oxe, vostedes, de forma unilateral, sin haber convocado nunca esa comisión, traen as tarifas. Bueno, eu non sei moi ben que vimos a votar aquí aos plenos, porque se despois vostedes acaban usurpando dende o goberno, usurpando as funcións que antes establecemos en este pleno unha comisión que nunca chegaron a crear despois de ano e medio, non me digan que non tuveron tempo para facelo, pois, bueno, xa simplemente polas formas está claro que non podemos votar favorablemente a súa proposta. E polo fondo do que traen, que a primeira noticia que teñamos despois do ano e medio que traen este pleno do tema da piscina sexa isto e non sexa seguir co expediente de municipalización, pois, bueno, nos preocupanos bastante porque non entendemos ese retraso. É dicir, o expediente de municipalización a día de hoxe sigue parado. E asegurolle que nós somos, non vou dicir os primeiros, porque a mellor será ser así un pouco, non quero ter esa prepotencia, pero temos un interés moi grande en que ese expediente se leve a cabo. Non entendemos o retraso. Poderá explicarlo vostede. Nós, e así vostede o sabe, traballamos moito por esa municipalización, traballamos moito por poñer esa piscina a andar, a pesar de todos os paus das rodas que levamos, de todas as trabas, de todas as complexidades técnicas que hubo. Eu recordo botar moitas horas cando foi o tema da homologación para poder competir ali, para poder por primeira vez ter competicións en esa piscina, e me gustaría que ese traballo feito no seu día chegara ao porto. Simplemente por eso. O único que traen vostedes aquí é simplemente cobrar por un servicio en precario que xa se viña dando. Nós, en esa moción que presentamos e a que lle fixen referencia antes, no punto número 3, e que vostedes votaron tamén a favor, dixemos, e ali puxemos, que no período máis breve de tempo se estableceran actividades dirixidas á xente usuaria. Desas actividades aquí dirixidas non vemos absolutamente nada. De feito, xa se excusan vostedes na súa propia proposta que o que fan é únicamente para os servicios que se dan a día de hoxe.
hai ano e medio que lle pedimos esas actividades dirixidas, hai ano e medio que lle pedimos que se completara o proceso de municipalización. E despois ano e medio o que nos traen son as tarifas. Bueno, que quere que lle diga? Non me parece de recibo e non me parece de acorde co espírito do que aprobamos e votamos, repito, leíndo textualmente antes, no seu día. A miña proposta é que en prazo máis breve, así como tuveron tempo para facer isto, no prazo máis breve posible, por favor, convoquen a comisión e rematemos por fin esa municipalización que quedou pendente aí atrás. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Sí, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, o punto que ven único hoxe na orden do día para este pleno, como ben se dixo, é a modificación da ordenanza fiscal número 28, reguladora da taxa pola prestación do servicio da piscina municipal e do pabillón polideportivo de A Cachada. Ben, efectivamente, propoñen a modificación da ordenanza, tal como se recolle nos informes, modifícase para adaptala ás novas instalacións e aos servicios que se prestan. E resulta que, bueno, hai instalacións recollidas na providencia da alcaldía, como son o baño turco, o sauna e jacuzzi, e non se contemplan para nada na modificación da ordenanza. E digo eu, se hai novas instalacións e non se van a poder utilizar, non ten sentido subir as tasas. As instalacións, quero recordar, ademais, que xa as pagamos todos os veciños e veciñas de Boiro. Non ten sentido que as volvan a pagar vía subida de tasas as persoas abonadas. En canto aos servicios que se prestan, que é outro dos motivos para adaptar esta ordenanza, pois a modificación non recolle o dereito das persoas abonadas a horas de actividades que si viñan na ordenanza orixinal. E dice moi ben na providencia, claro que se recolle, que non hai espacios para realizar esas actividades. Entón, xa estamos falando de menos servicios. Non ten sentido a suba das tasas. Por outro lado, entendemos que non é o momento de modificar esta ordenanza, consideramos que unha ordenanza debe adaptarse ao modelo e non ás instalacións, ou é o que xa lle deixou caer aquí o compañeiro, ou queren camuflar con esta modificación da ordenanza o que tiña que ser o plan de municipalización, ou non entendemos nada. Non entendemos como se pode recoller na modificación da ordenanza de tasas que o mes de agosto a instalación permanecerá pechada para labores de mantemento, cando non se coñece ningún criterio, absolutamente ningún criterio, dese plan de municipalización da piscina que vostedes tiñan en marcha. Non se coñece absolutamente nada. E xa se atreven a recoller cousas como esta na modificación da ordenanza, pois o que estamos a ver, claro, é que esta modificación non é máis que unha excusa, non é máis que unha disculpa para empezar a cobrar xa as tasas, sin ter municipalizado o servicio. Porque outro sentido non lle vemos. Porque sí, o que nos tiñan que estar presentando hoxe aquí vostedes, o que nos tiñan que estar presentando hoxe aquí neste pleno é a proposta de municipalización. Supoño que todos recordaredes, ou algúns polo menos, que antes das eleccións, fai agora 2 anos, a creación dunha comisión para a municipalización da piscina era unha urxencia. Veu a varios plenos seguidos porque non se aprobaba, viña a tantos plenos porque era unha urxencia. Cando non era así, viña a tantos plenos seguidos porque o que intentaban era desprestixar o BNG. Sí, intentaron desprestixar o BNG dicindo que o BNG estaba en contra da municipalización, cando iso é absurdo, nada máis lonxe, é surrealista ademais, porque o BNG, no mandato de maioría absoluta do PP, cando a piscina estaba xestionada por unha empresa privada, que o servicio era nefasto, deficiente, as instalacións estaban deplorables, por atreverme a dicir, creo que incluso hasta había ratas. Vale? Eso non había por onde collelo. O BNG, cando estaban estas circunstancias, foi o primeiro en traer aquí a este pleno unha proposta de municipalización para a piscina. Fomos os primeiros en apostar pola municipalización. Entón, home, que viñeran a dicir que o Bloque estaba en contra da municipalización, cando o único que estaba votando en contra era a creación dunha comisión, primeiro, porque non a entendíamos urxente nese momento, porque xa vostedes uns meses antes abriran o complexo deportivo para que fose, claro, como viñan aí as eleccións, era unha estrategia electoralista, para que fose utilizada gratis por todos os usuarios. Entón, as comisións créanse
para estudiar, para facer estudios de viabilidade, estudios técnicos e ver de que maneira, con que modelo vamos a xestionar ese servicio. Entón, tiña que ser antes, non cando xa está aberto e gratis. Entón, non considerábamos o momento. E segundo motivo, que vostedes obligábanos ao Bloque a formar parte desa comisión sin sequera ternos preguntado se queríamos estar nela. Non nos preguntaron en ningún momento se queríamos estar nela. E poñíannos como proposta o BNG que tiña que formar parte desa comisión. Pois aquelo que hai 2 anos era unha urxencia e tiña que vir veces consecutivas a varios plenos. É curioso que aquelo que fai 2 anos era unha urxencia e resulta moi curioso que nas mesmas condicións a piscina e os servicios nas mesmas condicións que hai 2 anos, pois agora non sexa unha urxencia. Dixo antes o compañeiro, renovouse o mandato, sacaron vostedes maioría absoluta e, por fin, esa urxencia que tiñan de crear unha comisión de municipalización, por fin a crearon. Leva ano e medio creada e nunca se convocou. Nunca. Entón, aí é onde se ve a urxencia e as pretensións que había daquela. Pero é o que ten o tempo, que o tempo, ademais de poñer a cada un no seu sitio, pois vai quitando caretas. E dende aquí, pídollelo, por favor, póñanse a traballar, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Bueno, boas tardes a todos. Efectivamente, traemos para a súa aprobación a modificación da ordenanza fiscal número 28 pola prestación do servizo da piscina municipal. O que se pretende con esta modificación é adaptar a taxa á realidade actual da instalación, xa que a ordenanza en vigor non reflicte esta realidade, polo tanto non ten encaixe a súa aplicación. Os novos importes polas distintas modalidades pouco varían con respecto á ordenanza anterior e amplíanse as situacións especiais que dan dereito a unha cuota reducida polo uso da piscina municipal. Algúnas das modificacións que se presentan en esta proposta son, por exemplo, que se amplía ata os 25 anos a condición de xove para ter un dereito a unha cuota reducida, que o abono familiar inclúe tamén a estes fillos ata os 25 anos, que se tenga en conta para unha cuota máis reducida a situación monoparental das unidades familiares e que se amplía a categoría especial e, polo tanto, unha cuota máis reducida a todas as persoas xubiladas e desempregadas. Consideracións estas que na anterior ordenanza non se contemplaban e que eran demandadas pola veciñanza. O estudio económico que acompaña a proposta que hoxe traemos para a súa aprobación reflicte que se estiman uns ingresos, unha vez aprobada esta modificación da ordenanza fiscal, de 262.547,48, cando os custes totais do servicio da piscina municipal son actualmente de 466.119,92. Por lo tanto, o custo actual da piscina para as contas municipais será aínda casi que 200.000 euros superior á estimación dos ingresos que se vai a facer polos usuarios co abono destas tasas logo da aprobación definitiva, como digo, desta ordenanza. Aínda que a diferencia entre custes e ingresos é moi considerable, entendemos necesario poñer en marcha este cobro da tasa polo servicio da piscina para continuar a equilibrar as contas municipales e que isto nos permita seguir disfrutando dos mellores servicios posibles para a nosa veciñanza. É por isto que solicitamos o voto favorable para a modificación desta ordenanza fiscal para o uso da piscina municipal. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, ten a palabra, señor Tenianes. Señor Ruiz, eu asegurolle que prefiro plenos como os dos anteriores nos que estea un pouco máis de acordo con vostede e lle poda votar a favor. Ainda que non estea ao 100%, intento facelo, pero despois da súa intervención, na que non deu resposta a ninguna das preguntas que lle fixen, pois reafirmo máis na miña preocupación de non sei que ten que ocultar vostede por que non fala da municipalización. Falará agora no último turno de palabra, evidentemente, e a saber o que di. Tuveron un ano e medio para ternos un expediente de municipalización. Usted leu agora aquí, volvo a repetir, as tasas que vai a cobrar, el que é o servicio, canto custa, canto teñen pensado recaudar. A min eso pareceme estupendo, pero, repito, e iso tiña que habelo feito unha comisión. Eu si quere, volvo a ler o que se aprobou aquí en setembro. Así mesmo, esa comisión debe acompañar un proxecto de tarifas e elaborar un proxecto de regulamento. Por que o fan vostedes usurpándolle as competencias á comisión que tiñan que haber creado e que en ano e medio nunca convocaron? Pero para que vimos aquí? É dicir, aquí que vimos a votar?
para que sirve votar aquí? Para que despois vostedes fagan o que lle dé a real gana? Porque, repito, isto non o estou inventando, estou lendo do que presentaron vostedes, proposta de alcaldía. Eu, repito, hai cousas que non entendo. Sinceramente, espero que na súa intervención aclare as miñas dudas e me diga si estamos traballando por a municipalización, si en breve vamos a convocar esa comisión e vamos a rematar con ese proceso que tanta presa tiñamos por contestarnos a nós en setembro de hai 2 anos, no ano 2023, e que ese día acabouse toda a presa. Eu espero que na súa intervención poñame a pingar, chámeme de todo, non sei, as cousas que suelen decir vostedes. Outro día fixeron falta 3. Fixo falta o señor concelleiro de Servicios Sociais, o señor de Deportes e o alcalde impedíndome ter un turno de réplica para poder contestarme. Fágao, non me importa, remate a súa intervención dicindo non se preocupe que no próximo pleno traio o expediente de municipalización. Con iso xa me vale. Moitas gracias e espero que así o faga. Muchas gracias, señor Triñanes. Segundo turno de intervención, señor Suárez, ¿no? Señor García Díaz, segundo turno, tenga palabra. Buenas noches, muchas gracias, señor presidente. Refleja la realidad de la situación actual de la piscina. Creo que es gratis. Creo que es gratis. Entonces no refleja la realidad de nada. Refleja lo que no se atrevan a hacer y decirlo directamente. Vamos a empezar a cobrar la piscina. Bueno, oiga, están gobernando, pusieron gratis en un momento determinado, en plena campaña electoral, y ahora van a empezar a cobrar la piscina. Y esas, ¿por qué viene este punto? Porque no había otro punto. Convocan un pleno con un punto solo. Perfecto. Hagan números, que hagan los vecinos lo que cuesta este pleno, y a ver si es tan importante para hacer un pleno para esto, para empezar a cobrar la piscina. Que esa es la realidad. Mire, la tasa suben algo, bajan otras cosas y demás, y no reflejan la realidad. Habla usted que es deficitaria con lo que prevén recaudar, no con lo que van a recaudar. Con lo que prevén recaudar sería deficitaria en 200 y pico mil euros. Los compañeros se matan con el tema de la municipalización. Pero mire, claro que están con el tema de la municipalización y ya les pasaron informes y no les gusta lo que les dicen esos informes. Pero el problema de los corta y pega, eso es lo que tienen. Después, señor Ruiz, pregunta de dónde saco la información. Mire, en el informe que pasaron ustedes, este es el informe económico que pasan ustedes. ¿Vale? En el cuadro que usted pega, que corta y pega, y le varía un concepto, pone, resumo do custo anual do servicio de piscina, municipalización. Persoal, 218.156,03, gasto corrente, 150.063,14, coste de amortización, 27.017,39, costos indirectos, 70.883,36. Total, 466.000 euros, 466.119 euros con 92 céntimos. Proposta do conselleiro delegado de Facenda. Donde pone municipalización, usted pone concepto. Y el resto es lo mismo. A ver, non queren municipalizarlo. Ustedes están gobernando. Cando estaban na oposición, querían. Nos non llevamos a decir que a municipalicen ou non. A quen yo reclama, tendremos unha explicación. Pero como que vimos a aprobar unha ordenanza fiscal, nos xa ya anunciamos, vamos a externos, porque entendemos que bajan cosas y tal, no refleja la realidad, porque habla en el expediente económico, habla que el tema de los costes, habla de que sube la luz y toda esa historia, y curiosamente, la hora de, lo ponen aquí, la hora por alquilar el reserva pista pabellón sin luz, 16 euros hora, reserva pista pabellón con luz, 21,50, no lo han subido. O sea, ni tan siquiera las cosas que serían lógicas que estuvieran subidas, no tal. Después bajan otras, suben tal, nada. Si nosotros echamos en falta, ya que se revisa la ordenanza municipal, un bono social, ¿no? Un bono social para aquellos trabajadores, para aquellas familias que no superan, por ejemplo, el 1,2 veces el salario mínimo interprofesional,
mujeres afectadas por violencia de género, y creemos que en ese bono social se debe incluir a gente con prescripciones médicas que necesitan ir a la piscina, y ese bono social debía ser gratuito. Para eso todos los boirenses pagamos otros impuestos que van a la caja común para, como dijo usted cuando subía al IBI, para mejorar los servicios de los boirenses. Y la solidaridad entre los que pagan impuestos son para este tipo de cosas. Por eso nosotros haremos alegaciones, nos vamos a tener, esta es la aprobación inicial y tal. Y ya le digo, si quieren cobrar la piscina es tan sencillo como poner un papelito ahí en la puerta de la piscina y decir que vamos a empezar a cobrar la piscina tal día. Punto y se acabó. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz, tenga o segundo turno de intervención. Sí, gracias, señor alcalde. Sí, bueno, por contestar un pouco que xa se dixo aquí sobre a municipalización, bueno, comentámoslo xa nas comisións informativas previas ao pleno, de que é un traballo que se había comezado pero que estaba inconcluso. A realidade a día de hoxe, e os veciños o poden comprobar, xa o saben, pero bueno, poden comprobar aquel que se queda a cerciorar é que o control da piscina a día de hoxe é do ayuntamiento, porque cando van ali o persoal que os atende é persoal municipal, vale? Distinto é que os servicios complementarios que si necesitamos, porque non temos personal suficiente como para prestalo, como é o da limpieza, como facemos en algún colegio, cando non temos personal, ou como facemos en algún centro de salud, o temos contratado, e o servicio de socorrismo, porque o Concello tampouco dispón de personal en este momento con ese tipo de formación, bueno, pois témoslo contratado tamén, pero o control é municipal. O control. Non está totalmente municipalizada? Non, é un traballo inconcluso, dixo nas comisións. Seguiremos a traballar para intentar que sea a municipalización completa, sempre que a legislación non lo permita, porque ainda o preguntei esta mañá, resulta que a tasa de reposición non nos permite ainda contratar personal por encima do 110%. Eso significa que cada 10 persoas que se jubilan podemos contratar a 11. Bueno, con esas ratios da época do Partido Popular no goberno da nación, que o partido que goberna agora en Madrid non modificou, con esas ratios vai a ser moi complicado que todo o personal que preste servicios na piscina municipal sea municipal. Vai a ser complicado, pero bueno, aí estamos traballando. A verdade é que non se avanzou máis neste tempo, porque, bueno, nos primeiros informes que nos fixeron chegar, resulta que hai unha serie de variables cas que é moi difícil facer os cálculos. Por exemplo, cando se pecha a piscina, motivado pola pandemia sanitaria, nos levamos a cabo obras na piscina, que melloran, como xa dixo a compañeira, considerablemente o que ali había. Considerablemente. O que ali había porque, bueno, caía o tellado en riba dos que estaban a nadar. Bueno, mellora considerablemente, está aí, e os veciños, bueno, nos felicitaron moitos deles pola actuación que habíamos feito ali. Eso redunda en que se supón que vamos a ter maior ratio de usuarios, porque as instalacións son mellores. Pero, claro, hai unha pandemia, e a pandemia ten como consecuencia, bueno, pois que hai xente que non vai ás piscinas, porque non se quer mollar xa en comuna con outra xente, e eso se supón que merma o número de usuarios, aparte que non dispoñemos, cando antes se prestaban estos cursos ou estos monitorados para actividades complementarias, agora, porque foi o voleibol a máis e fai un uso máis falle falta a pista deportiva ao club de voleibol máis tempo, un uso máis excesivo da pista de voleibol, bueno, pois non dispoñemos de poder prestar esas actividades complementarias, co cual eso vai a significar que mermamos os usuarios. Bueno, non é moi difícil calcular en este momento cal é realmente o número de usuarios, porque as cifras que temos, evidentemente, desde que a aperturamos e a puxemos gratuita, pois non indican a realidad, porque non sabemos que en canto estas tasas se aproben definitivamente e se poñan en funcionamento, bueno, pois o número de usuarios evidentemente vai a baixar, porque hai xente que está facendo uso da piscina porque é gratuita. Entón, será en ese momento cando as tasas se empecen a poñer en marcha, cando sepamos exactamente cal é o número de usuarios cos que se conta na piscina e podamos avanzar na municipalización e no traballo
de custes e de persoal necesario que fai falta para avanzar en ese sentido. Bueno, ese é o motivo e, bueno, non fixen esta explicación nas comisións informativas, pero si dixen que era un traballo que se había comenzado e que estaba inconcluso. E repito, estamos a expensas das modificacións da legislación que nos permita contratar de forma municipal a esa xente para prestar o 100% de servicios na piscina. Non sei se será posible, de momento non é, e polo tanto, temos o control municipal da piscina, que non vamos a deixar, porque os exemplos que se deron cas dúas empresas que prestaron ali servicio con anterioridade son nefastos, porque a situación en como deixaron a primeira vez a piscina e como a deixaron a segunda vez é calamitosa, e o Concello tuvo que ir ao rescate nunha primeira ocasión e ao rescate nunha segunda ocasión para poñer a instalación mínimamente decente para o seu uso. Nós, mentras estemos aquí, non vamos a deixar o control. Outra cousa é que teñamos que facer uso da contratación desos servicios auxiliares ou complementarios da propia piscina para poder mellorar o servicio que se lle presta aos veciños. E por contestar algunhas das cousas que se dixeron aquí, poñame a pingar, cada un, señor Triñanes, ten o seu estilo. Eu non vou a poñer a pingar. Usted ten o seu estilo, eu teño o meu estilo, non vou a poñer a pingar, non se preocupe usted, que non vou a poñer a pingar. O traballo de Boiro Novo foi medir a piscina. Todos os traballos son vos. O BNG dinos que a tasa responde aos servicios que se prestan. Unha obviedade. Que nós falemos de municipalización electorista, que o fagan eles e mirar polos veciños. É a visión do BNG. Que non hai espazos para as actividades complementarias. O BNG votou ata 2 veces en contra do proxecto para construir e ampliar a instalación deportiva da Cachada e poder prestar estes servicios complementarios. Esta é a visión que ten o BNG. Tamén lle digo a eles que seguimos a traballar na municipalización, seguimos a traballar. E por último, o Partido Popular, non dixo moita cousa, fixo referencia aos plenos. Eu de casualidade teño un aquí que é de cando eu cheguei a tomar a acta de posesión do Concello, donde se aprobaba unha modificación de crédito por parte do Goberno. En aquel pleno entrábamos 2 ou 3 personas de concelleiros, aprobábase unha modificación de crédito e había 8 mocións. E aqueles plenos do Partido Popular eran cada 2 meses. Cada 2 meses. Daríalle vergonza se lle traio aquí unha escolma de todos os plenos do Partido Popular celebrados cada 2 meses que iban con 1 punto ou 2 puntos por parte do Goberno e o resto eran mocións da oposición. Pero estamos en esa situación onde evidentemente dende a oposición se tiñen unhas cousas e dende o Goberno intentamos facer outras e que melloren con isto a vida dos nosos veciños. Grazas, señor Ruiz. Vamos a pasar a votación deste punto número 1 e único do pleno. Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, abstencións, 5 abstencións, por cal queda aprobado este punto. Moi ben, pasamos á actividade de control, da acción da conta de decretos, da acción de conta de informes de estabilidade orzamentaria e rogos e preguntas. Sí, señor Peñanes. Sí, teño varios rogos. Un é con respecto ao equipo de fútbol gaélico dos Lorchos, que vostedes parece ser que lle prometeron unha subvención ao equipo matriz, que era o Galicia Bealo, para poder sufragar esta actividade nova que tiñan. Saben vostedes que os Lorchos son un equipo que depende do Galicia Bealo. Creo que o ano pasado non recibiron, como me trasladaron a min, foi que non recibiron subvención a maiores da que xa recibían por o club de fútbol.
Entón, pois eso, como está eso, se teñen pensado cumplir ca súa palabra ou non sei, digan vostedes. Despois, eu onte pasei a tarde en Cures porque me volveron a chamar e non pode ser que aquí aprobemos unha actuación para Cures e a xente de Cures non saiba o que se vai a facer ali. Porque a nós dixeronme, eu entereime pola prensa, eu entereime porque me dixeron e vin o pleno, eu entereime por tal. Que é o que queren facer, ali estuve eu explicando máis ou menos en que consistía a actuación, como eran os informes técnicos, pero tamén lle dixen o que van a facer eles, sabendo eles. Eu sei que vostede me dixo, porque falei con vostede onte, que teñen pensado irse por ali. Vai a falar cos veciños de Cures, concretamente cos de Cures, porque así mo fixeron trasladar. Vayan por ali, eu xa lle digo, comigo foron moi amigables e non tuve ningún problema, e botei ali a tarde con eles falando. Vai a vostede, que é o que vai facer a actuación, porque eu non lle vou a decir como vai a ser concretamente, como vostede comprenderá, porque o que se me queixaron sobre todo foi é que nós non sabemos nada. Van facer aquí, están falando de expropiacións e nós non sabemos como vai a ser eso. Entón, vai a vostede ali e explíquello porque, non, me parece, eu a verdad non sei que palabra usar, non sei se digo alucino, cando penso que vostedes teñen falado as cousas antes de traerlas a pleno e resulta que vou ali á aldea e nadie sabe nada. E me estarán vendo agora, digo por si... Por certo, sei que non teñen a costumbre de contestarnos rotundo as preguntas, pero isto en particular, aunque non sea a min, aos veciños, dígalle que se pasará por ali aos de Cures. Por favor. Teño unha dúbida, falando da piscina, que non lle dixen que se me pasou dicirlo no punto de orden do día, que é con respecto ao abono. Se houbera unha comisión, isto podía se resolver na comisión e non ter que vir así. Claro, que di que dá igual o día do mes se cobrará o abono completo. E a miña pregunta é se un pode facer logo o abono para o mes seguinte, porque non ben especificado. Por tal como ben especificado, tú vas el 28 e te fastidias e pagas el 28. Pero hai, pois, claro, pero se vou 28 digo, home, mira, este mes non mo cobres, vou para o seguinte, apúntame para o seguinte. Explique vostede porque non me quedou nada claro. E xa remato con respecto á última cousa que dixo, sobre o tema das medicións e tal, tan fácil non debía de ser cando votaron 20 anos sin facelo. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois nada, pois... Sí, o carai, de repente todos. Vale, pois nada, señor García Diego. Non, ten a palabra. Non sei, a ver, poñervos de acordo. Por aí 3 portavoces no Partido Popular. Non, pero aquí a regos e preguntas digo o reglamento que pode calquer concejar facer. Vale. Nada, pois ten a palabra, señor Moreno. Sí, hola. A nós nos contactaron tamén varios veciños da parroquia de Cures, están preocupados pola actuación que se vai a facer ali, e eu lles rogaría que vayan ali, que monten unha ou varias reunións e que quede claro a intervención que se vai a facer, vale? Pero a intervención que se vai a facer respecto ao proxecto que presentaron aquí. O sea, que hai un proxecto aprobado, porque hai algúns veciños que dixeron que lles comentaron que iba a ser como unha especie de fosa séptica. E, bueno, a fosa séptica é unha parte, pero iso ten moito máis. Entón, vayan ali, lle expliquen, e, bueno, que a xente este enterado do que se vai a facer, porque, como un pouco comentou aquí o compañeiro, hai moitísima incertidumbre ao respecto e está ben que sepan o que hai, claro, porque lles afecta a eles. No. Por favor. Bueno, aí, perdón, está falando o señor Moledo. É o seu proxecto, explíquenllo e resolvan as dúdas que teñan. E unha preguntiña, estuvemos en Rianxo e non damos encontrado ningunha instalación similar a que trouxeron vostedes. Non sei se nos poden dicir exactamente o sitio. ¿Dónde queda? A ver, por favor, a ver, seamos serios, vale. En Leiro, estuvemos en Leiro e non é o que trouxeron aquí. Estuvemos en Cerquides e non é o que traen aquí. Venga, señor. Sí, gracias. Sí, ten a palabra. Eu trasladar un malestar que se está xerando nos clubes de veteranos, isto vai para Marcos máis que nada, para que se faga un pouquiño desa problemática que me trasladaron. Cando coincide o Abanqueiro xogando na casa, e máis un dos equipos de veteranos, calquera dos dous, Guadalupe ou Oasis,
Entre eles sempre se ponen de acordo en empezar un cuarto de hora antes para poder xogar no campo de dentro. Supoño que estará só tanto, empezar ás 4 menos cuarto para acabar con tempo suficiente para que lle dé tempo a quentar o banqueiro. Parece que levan tempo facendo así, que nunca houve problema ningún. Eso que me trasladan a min, entre eles que non hai problema ningún, é que, bueno, pues que o Concello que lle está poñendo pegas, si é simplemente o Concello que non hai problema entre os equipos, pois deberíamos de deixalos, creo. Non sei se hai algún problema máis a maiores, a mí o que me trasladan é tal cual, que entre os clubes que se ponen de acordo que nunca tuveron problema ningún, é que desde o Concello que sí que lle están poñendo pegas. Pero houve algunha queixa de... Vale, de respecto a federación ou... Vale. Os de fora. Vale, vale, eso que quería saber, porque parece ser que os da casa, que en principio que non ten problema... Pero, bueno, sí que hai, entonces, unhas queixas con federación e con equipos visitantes. Vale, pois eu trasladarei, de todas formas, si podes tamén falar con eles, pero eu tamén eu vou trasladar eso. Ok. Muchas gracias. Señor García Díaz, tenga palabra. Sí, muchas gracias. Bueno, espero que no me manden una cosa para que quite los cascos. Eso antes de nada. No me contestaron ni ruegos ni preguntas del pasado pleno. El tema de los policías, nada, entonces tendremos que traer una moción en el próximo pleno, visto que no pretenden contestar, y así a ver si durante el debate en la moción nos contestan. Me gustaría saber, porque últimamente se ve cierta persecución hacia empleados municipales, me gustaría saber en qué artículo del Estatuto de los Trabajadores se tipifica como falta muy grave mirar a un concejal, o incluso dirigirse a un concejal. A lo mejor al concejal la contestación que recibe no le gusta, pero de ahí a que esté eso tipificado en algún artículo del Estatuto de los Trabajadores, yo no lo conozco, pero a ver si eso es posible, ustedes me iluminan y me ilustran y así lo conozco. También me gustaría, cuando acaben con creo que están haciendo ustedes un álbum de fotografías de farolas que hay por aquí, por todo el ayuntamiento, a ver si cuando lo tengan editado, pues nos dan una copia a todos los concejales, porque creo que hay mucho aficionado entre el equipo de gobierno a la fotografía, más que nada. Y en cuanto al comentario que dio la concejala de Medio Ambiente, nosotros le dimos una copia de lo que ustedes nos pasaron, es decir, del proyecto, ni más ni menos. Punto. Yo no soy ingeniero, entonces yo, como comprenderá, no le puedo decir si eso va a funcionar bien o va a funcionar mal. Yo dije que el proyecto es ese y que eso es lo que tenían que ver, si es correcto o no es correcto, y si es lo que piden los vecinos, y nada más. Y para acabar, le agradezco que nosotros cuando tal, se acuerda también que hacíamos plenos que no se acababan los puntos y duraban hasta las 12 de la noche, ¿verdad? Y quedaban puntos sobre la mesa, recuerda de eso. Ahora, creo que no ha habido nadie en la historia democrática de Boiro, nadie, salvo el último pleno, que es donde se aprueba la última acta, que cierra las legislaturas, que haya tenido un pleno para aprobar solo el acta anterior. Felicitaciones por haberlo conseguido ustedes. Non sabe que os plenos ordinarios hai que facelos. Entonces, bueno, usted pode divagar como divaga, pero bueno. Bueno, pues sí. Xa. No, vou contestar. Xa que me solicitan tan efusivamente a intervención, vou a contestar. Imos a ir a Cures, sí. Bueno, nos adiantamos en unha campaña electoral que vamos a facer o saneamento en Cures, o sea que o que non se enterou daquela, bueno, nos adiantámoslo, non, anunciámoslo que íbamos a traballar para eso. Fixamos un proxecto, porque por algo hai que empezar, e o proxecto, dixeno no pleno anterior, ten que atender a criterios técnicos, evidentemente. Non vamos a ir veciño por veciño a decirlle onde quer poñer a depuradora e onde quer poñer o pozo de bombeo e onde quer poñer a instalación do saneamento. Non, hai uns criterios técnicos, hai un proxecto definido e agora vamos a traballar sobre ese proxecto a facer o que os veciños de Cures queiran, e se ao final os veciños de Cures non queren saneamento, non van a ter saneamento, e nós aquí non estamos desde logo para impoñer nada a ninguén, ainda que nos chamen comunistas algunhas veces, non, nós chegamos a un sitio cando nos...
No, nós chegamos a un sitio e cando non nos permiten pasar paramos. A nós, de momento, non nos veo o Guardia Civil a quitar a pala da finca nin nada deso. A nós, nós comunistas non somos aínda. Vamos a ir a Cures, vale, vamos a explicar, vamos a informar aos veciños do que se quer facer ali e a tranquilizalos, porque xa houve xente que foi intoxicar, vale? Sí que houve xente que foi asustar, a falar dos cocodrilos e máis dos lagartos e máis dos ratos que se falaron aquí no pleno tamén. Xa foi xente a Cures a asustar. Bueno, os veciños de Cures que non se asusten, vale? Que non se asusten, que a fórmula que nós estamos plantexando para implantar a lei, temos falado, funciona en miles de sitios. Pejado ás casas, en miles de sitios. Eu, cando fixen referencia a Rianxo, falaba da estación depuradora autónoma, non que fora idéntica a que vamos poñer en Cures, evidentemente, pero sí que Rianxo ten depuración autónoma pequena. Cando funciona unha para 15.000 personas en Cabo de Cruz, non vai a funcionar unha para 200 en Cures? Bueno, evidentemente que funciona e están instaladas, repito, a miles e a centos. Por último, si había plenos que non se acababan, era porque eran cada 2 meses, cando nós lle pedíamos cada mes, porque estaban cheos de mocións e de traballo da oposición e porque vostedes facían todo o posible para non chegar aquí, a rogos e preguntas. A nós non nos asusta, Nós, cando queremos contestar, contestamos, cando non queremos contestar, non contestamos, contestamos por escrito, porque nos fan falta máis información, porque a veces non queremos meter a pata, non nos asusta, Vostedes tiñan pánico a chegar aquí a rogos e preguntas, e alargaban os plenos lo que está, lo escrito e lo divino, para non chegar aquí. A nós non temos ningún problema. Igual, se presentamos máis mocións, igual temos máis traballo para traer aos plenos. Veña.